O verán en Pontevedra ten a súa semana grande, a Festa da Peregrina, e hoxe xa coñecimos o cartel dos grupos que se encargarán de animar as noites festivas na Praza do Concello. Entre os días 12 e 20 de agosto pasarán polo escenario Roi Casal, Mago de Oz, Juan Magán, Novidades Carmiña, Tamara, Fangoria ou Morat, un dos pratos fortes do programa. Ese día é dos que temos que poñer palés de botellas de agua pola mañán na Praza do Concello, procurar que a acampada que se fai diante do escenario se desenvolva con calma e normalidade. Sabedes que, que é un grupo que ten moitísima, moi seguido por xente moi noviña. Todos os concertos serán gratuitos, como tamén os son os que se celebran na Praza de Ferrería. Pelepau ou Guadi Galego actuarán na céntrica praza. Tamén haberá actuacións de músicos locais, o martes 15 a de Galifunk Brass e o xoves 17 a de Gustavo Almeida. A Praza do Teucro será que acolle os espectáculos infantís. Todos os anos se programa algún grupo específico, algún grupo de Pontevedra para que teña a oportunidade de actuar nas festas da súa cidade, para que todo o público e todas as persoas que o coñecen podan disfrutar desa actuación e, tamén unha forma de recoñecer a calidade dos músicos desta cidade e de recoñecer que están á mesma altura que calquer outro que veña a actuar. Pero a programación estival non só se concentra no mes de agosto. Entre o Surfing de Lérez do 17 de xuño e a Feira Franca do 2 de setembro, o Concello enche o verán pontevedrés de actividades. Porque son, como vos decía hai un momentiño, 16 folios. Non é cuestión de estar aquí hora e media explicando polo miúdo todas as actividades que as contei así por riba, son unhas 300 en todo o verán. O Memorial Ricardo Portela, a Romaría de San Bieito de Lérez, o Festival Internacional de Jazz, os 15 bolos ou os paseantes son algunhas das propostas que non faltarán na programación, elaborada toda cun orzamento igual ao do ano pasado, ao redor de 900.000 euros.